Bueno, chicos, hai bastantes sillas vacías. Si queréis acercaros, sentaros y poneros cómodos, que esto va para un ratito. Vale. Gracias por asistir a los que estáis. Y nada, lo que quería deciros es que la directiva este año sufrió unos cambios, así que queremos presentaros a las nuevas caras para que los conozcáis. Ir pasando, porque si no, Jorge, Amalia, Inma, José, José. Bueno, esto simplemente es para que después, en los pinchos, si os queréis acercar, preguntar lo que queráis, que sepáis quiénes seamos, porque el año pasado creo que había un problemilla de estos, ¿no? Nada, simplemente somos los que llevamos ahora mismo y Ángel. Perdón. Si hay que echarnos la bronca, somos los que somos, y si hay que felicitarnos, también que sepáis quiénes somos. Y nada más. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Hoxe non é un día máis no calendario. Hoxe é unha desas datas que marcan e que deixan pegada, porque cando un proxecto chega á súa terceira edición, pois creo que xa non é casualidade, simplemente insistencia e convicción e tamén é fe. É fe no rural, nas persoas que o habitan e en todas esas ideas que comezan pequenas, pero que cando se coidan e se comparten, pois fan comunidade. Neste tempo aprendemos moito e non todo foi fácil. Houbo portas que non se abriron, reunións sen resposta, proxectos que se atrasaron, pero tamén houbo chamadas inesperadas, colaboracións sinceras e, sobre todo, moitísima xente con ganas de sumar. E hoxe estamos aquí por iso, porque seguimos creendo que hai outra maneira de facer as cousas no rural, con calma, con sentido común e con estrutura. E con esa mesma filosofía nace o lema desta terceira edición: sentir para crear e quedar. Porque antes de emprender, de construir, de propoñer, hai que sentir o territorio. Sentilo como casa, como oportunidade, como futuro. Só así somos quen de crear con sentido. E só así quedamos. Non porque non haxa outro lugar, senón porque é aquí onde todos queremos estar, ou polo menos nós, e moitos de vós tamén. Non queremos un rural de escaparate, senón un rural vivo, profesional, orgulloso do que é. Un rural que se sosteña no tempo e que siga sendo espazo de oportunidade para quen decide quedar e para quen decide volver. Porque nós somos a solución cando a cidade explota, e sabémolo, pero necesitamos ter a seguridade que seguiremos estando na seguinte crise. Con Novo Rural propoñemos iso, crear un modelo estable, conectado, que una os establecementos turísticos, os concellos, a xente nova que quere emprender e que o faga con futuro. Este evento é de carácter informal. Nin temos palco, nin atrilo que subir, non temos unha persoa que presente o acto, nin un catering con estrelas que deleite cada paladar, pero temos voz e voto, ansias e ganas, razóns para seguir e moitas follas de berza para o que faga falta. Como ben cantan as tanxugueiras, estamos os que tiñamos que estar. Este evento é un punto de encontro, sí, pero tamén é un punto de partida. Non viñemos só a celebrar, viñemos a propoñer, a escoitar, a construir. Agradecemos enormemente a presenza das institucións, a Gabriela Alén, por darnos a mau dende o minuto 1 e non soltala nunca. A Emma por demostrarnos que está aquí para todo. A César, non sei onde está. Perdón. A César por levar con orgullo a etiqueta de alcalde anfitrión nesta edición. A Patricia por as clases de protocolo e o apoio incondicional edición tras edición. A Fernando por atreverse a ser o primeiro en colaborar con nós. A Rebeca por facelo sin poder estar aquí, que, curiosamente, gracias, porque está aquí e hoxe tiña un evento no seu propio concello e, sin embargo, está aquí con nós. Si a vemos que se escapa, xunto con outros, por favor, non o teñamos en conta. Vale. E a todos os alcaldes e alcaldesas que estades presentes por ver este acto como un acto máis de traballo e de orgullo. A todas as empresas colaboradoras por facer esta tarde posible. Sin eles non sería o que vai ser.
Os medios de comunicación por transmitir aló onde nos non chegamos. A todas as persoas que xa forman parte desta nova rede. E os novos socios, que son os socios, perdón, son os encargados de levantarnos nos días tristes. Grazas tamén ás persoas que nos están coñecendo por primeira vez, por a confianza e polo tempo valioso que nos regalades. Gracias especialmente a Cándido por abrirnos as portas da súa casa e facernos sentir na nosa propia. E como non podía faltar, grazas á anterior directiva polo imenso traballo feito e ás novas caras por impulsarnos a seguir. Noraboa a Elvira e a Roberto, que chegaron a esa fase da vida de retirarse e comezar a disfrutar. O rural tamén necesita referentes e todos vos sodes parte deles. Agora, como sempre digo, non remata nada. Aquí é onde comeza todo. Así que benvidas e benvidos a todos á terceira edición de Novo Rural. Bueno, moi boas tardes a todos e a todas. Isto non estaba preparado, Elena. Eu non tiña previsto falar, pero bueno, penso que é fácil falar no día de hoxe. Penso que vou a falar en boca de, non podemos facelo todos, fará o César, que é o anfitrión, pero todos os alcaldes e alcaldesas aquí os presentes, algún que seguramente se achegue próximamente, ou, por exemplo, falando en nome, por exemplo, como facíamos onte, en nome do meu conselleiro, aquí tamén do Ribeiro, de moi preto, cunha iniciativa que presentábamos onte como era Vilas Vivas. Penso que o que se trata aquí é generar sinerxias para poñer en valor algo que ten un potencial enorme que esta comarca a do Ribeiro. Terceira edición, eu quero felicitarvos, San Amaro, Boborás, e hoxe aquí en Esposende, Ribadavia, iba a decir Cenlle porque está ese regato que separa de Cenlle, estamos moi preto, pero bueno, e a verdade é que como representante da Administración Pública, como ribeirán que son, e cando falo de Ribeiro, cando estou na zona de Carballiño, falo o mismo sempre. Eu sempre concibo a comarca de Ribeiro Carballiño, para min é unha. Desde Cenlle, pois a verdade que acudimos moito a Carballiño, Ribadavia, eu penso que se generan unhas sinerxias moi positivas, as deste xeo destino, nas que vos collestes o guante, un grupo de empresarios, emprendedores, que a verdade que se vos mostra esa ilusión, independientemente da idade, aquí coñezo a moitos socios de todas as cidades e a verdade que transmitides esa ilusión por dar a conocer o mellor do Ribeiro. Paquetizar aquilo que está aí, esa paisaxe, ese viño, eses monumentos, que entre todos, pues tamén eses alosamentos extraordinarios que tedes todos, que temos que agruparnos e generar esas sinerxias e dar a conocer hacia fora, porque o que nos coñece, a verdade é que queda encantado e temos que seguir incidindo en esa línea. En esa línea van eventos como Artesanías, Saberes e Sabores, é dicir, unha das ventaxas que temos de estar asociados é que cando tú tes unha iniciativa e chamas, eu digo a Elena porque a presidenta, pues, a calquera Inma, a calquera, ao momento desplegas todo o exército de Nova Rural e a verdade que unha participación extraordinaria. Así o fixemos en Artesanías, Saberes e Sabores, un evento que alcalde aquí presente, pois que se celebrou en todas as cidades máis importantes de Galicia, en Vigo, celebrouse en Santiago, celebrouse en Lugo e podemos decir, dito polos que aquí participaron, que doblou en ventas en asistencia a calquer outra das grandes cidades. Aquí non somos grande en cuantitativamente, pero sí cualitativamente o potencial que ten a nosa comarca. En canto damos a coñecer todos xuntos, pois a verdade é que pasa o que pasou. E iso é a expectativa que nos creemos que seramos e con Vilas Vivas tamén, algo que queremos contar con vos, un proxecto que sale dende a Dirección Xeral de Comercio coa colaboración e coa man a man co Concello. Estamos aí traballando e temos unhas expectativas moi importantes para recuperar esa actividade comercial de Ribadavia. Decía Monte, decía o conselleiro, unha vila cun potencial enorme, un elemento tractor como é o do viño, unha historia con balnearios, unha comarca, unha vila que agrupa unha comarca inteira ou esas dúas comarcas Ribeiro e Carballiño. O que pretendemos é recuperar eses locais, poñelos en valor e atraer a cidadáns, que sexa un destino turístico comercial.
aí contamos con vos, é importante que estemos todos xuntos, podelo comprobar, eu estuve na primeira, na segunda, na terceira edición e sempre había unha participación das administracións públicas e é fundamental esa unión do público e do privado. Temos que ir da man, temos que ir todos xuntos e seguro temos todo o potencial necesario para facer algo moi importante e, polo tanto, pues, animarvos a seguir traballando así de ben, independientemente é importante que haxa rotación e que todos pasen por unha directiva, polos postos de mando, pero seguro que teremos unha longa vida e un éxito esplendoroso, un futuro esplendoroso para a comarca do Ribeiro Carballiño con esta sinerxias da iniciativa pública e privada. Por lo tanto, bueno, moitísimas gracias por toda a vosa iniciativa, animarvos a seguir traballando e polo que a min respeto, creo que falo porque non podemos falar todos, aquí estaremos todos con vos. Moitísimas gracias. Bueno, pois moi boas tardes a todos. Aínda que está o vicepresidente da Deputación, que ademais é alcalde anfitrión, pois agradecer esta oportunidade que INORDE, Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico, somos, digamos, ese pequeno departamento dentro da Deputación que ten encargado o impulso turístico á provincia. E a verdade é que é un reto grande, pero un reto que sabemos que dependemos de vos, dependemos do tecido productivo que no conxunto da provincia de Ourense pois está composto por microempresas, pequenas empresas e autónomos. Así que temos que agradecer ese impulso que esta asociación Novo Rural axuda a crear pois esas sinerxias, a apoiarse uns a outros, porque sabemos que é unha travesía complicada, sabémolo ben, e iso que tedes xente como, bueno, nesta casa, onde este maravilloso pazo que nos alberga hoxe, é un dos exemplos que leva moitos anos, pero levar moitos anos non quere decir que non deixe de ser complicado, o mercado cambia, o mercado evoluciona, pero creo que nesa evolución do mercado hai unha grandísima oportunidade para a provincia de Ourense en xeral e para esta comarca do Ribeiro Carballiño en particular, non? Elena dicía que estamos onde queremos estar e efectivamente, é dicir, para nós tamén é un privilexio poder ser eses anfitrións, esa hospitalidade que caracteriza as nosas casas, os nosos aloxamentos. Entón, pois, animarvos a seguir traballando nesa liña. No INORDE nos encargamos, dentro dos plans de sustentabilidade que executa a Deputación, pois de xestionar esas actuacións que algunhas esperamos que levamos tempo poñendo en marcha, pero que esperamos agora pois arrancar con ese programa de ecobarcos no Ribeiro, que estarán funcionando pois desde ao longo do mes de xuño e vos avisaremos, porque tamén haberá esa posibilidade para que as empresas da provincia teñan como unha tarifa especial para os seus clientes, vai haber, por exemplo, alquiler con patrón ou sen patrón, é dicir, vai haber distintas oportunidades e, en definitiva, o que queremos é agregar valor, non? Agregar a valor a experiencia de aloxarse pois, nunha casa con encanto, a poder ter esa cata de viños e, ademais, gozar das paisaxes, como é o caso pois, Castrelo de Miño, tamén os embarcadoiros en Frieira de Arnoia e de Cortegada estarán disponibles. Eso, por poñer un exemplo, non? Hai outras actuacións que se van poñer en marcha, acabamos de licitar unha mellora pois, na Porta Nova, no casco histórico de Ribadavia, en Castrelo de Miño pois, estamos traballando para facer esas prospeccións a futuro, intentar ter a futuro unha explotación termal. Son cousas que levan moito traballo, moito, porque a burocracia si para vos é complicada, que sepades que para nós tamén gustaríanos ir moito máis rápido, pero damos pasos. En Punxín, esas termas ao aire libre que completamos coa primeira terma accesible en cadeira de rodas de España, que creo que tamén vender ese destino accesible, os barcos tamén son accesibles en cadeira de rodas. A liña de coaloxamentos que ainda está aberta ata o luns, que se poden presentar para crear novos ecoaloxamentos, ata o luns non, perdón, ata o día 9, ata 8, pero é hábil. O primeiro día hábil. Sí. Bueno. Entón, que decir,
E tamén me gustaría xa lembrarvos a posta en marcha do Sistema Integral de Calidade Turística. Ese compromiso de calidade turística, algúns dos que estades aquí xa estades adheridos e distinguidos. Certo é que se puxo en marcha no marco do Plan Termal e entón os municipios de Ourense e Termal son os primeiros que o puideron ter e vamos a buscar de xeito que todo podemos estendelo a todo o xeo destino para que vos podades adherir tamén, xa que eso para nós non é solamente, pois, si, ante o cliente mostrar, non, ese compromiso coa calidade e, sobre todo, pois, ter un modelo enfocado á satisfacción do noso visitante, senón tamén, pois, un modelo de cogobernanza no que podamos avaliar entre todos cales son eses pequenos pasos, esas melloras que podemos facer para o destino e seguir traballando, pois, nalgo que nos apasiona. Bueno, agradecer o voso convite e despois por compartimos un ratiño. Trouxemosvos un pouquiño de material para levar para cada socio, de material turístico, uns planos, unhas guías, e en breve pois espero poder distribuirvos máis material e non me vou a parar máis porque quen como a vos coñecedes todo o que temos por ofrecer. Agradecelo e, bueno, saludar e agradecer tamén a todos os alcaldes e alcaldesas que sei que tamén son moi comprometidos con todo isto. Grazas a todos. Hola, boas, benvidos. Eu son do Concello de Ourense, bueno, xa nos alcaldesa non pude vir. Benvidos a todos, os representantes públicos, aos socios, aos que poden ser socios. Eu vou falar un pouco máis en nome da asociación, de como traballamos, de o esforzo que estamos facendo todos para conseguir un pouco máis de... non vos vou vender o que xa sabedes, o noso maravilloso paisaxe que temos nas nosas termas, o noso senderismo. Pero, bueno, vou vos explicar un pouco a nosa asociación, como funciona, vou vos tamén explicar un pouco os datos deste ano pasado que tivemos. E, bueno, somos unha asociación que intentamos catar o maior número de socios posible para ser máis fortes, porque, claro, somos unhas empresas pequenas, eu teño unha empresa, temos unha casa rural, entonces considero que xuntos facemos máis forza. Entonces, temos un grupo de WhatsApp onde nos pasamos clientes, o sea, somos competencia leal. Entón, eu animo a xente que veu a vernos, que ainda non é socio, se quere facer socio, pois que se faga socio, porque vai ter un pouco máis de miradas hacia o mundo inteiro, porque temos unha página web, o sea, estamos enfocados un pouco a todos intentar vivir no rural, con ganas, ilusión e un esforzo personal que ten que poñer cada quen. A nadie lle regala a nadie. Nos levamos 18 anos traballando e desde o primeiro día ca mesma ilusión. A miña muller dime, pero non te cansarás de contar sempre o mismo? Non me canto de contar sempre o mismo porque yo conto a personas distintas e o meu interés é vender a provincia. O Ribeiro, impresionante Ribadavia, Mosteiro do Seira, o Carballiño, Ourense, o sea, se non ximos máis alá, pois Celanova incluso, non? Porque normalmente a xente que vende da cidade de Madrid, queren ver Galicia nun día, e Galicia nun día non o ven. Entón, o deles é ir a Santiago, a Coruña, e pero non ides ver o que temos aquí na comarca. Cando lle enseño realmente o que hai que ver aquí, pois van alucinados, van impresionados, pero por eso nos chaman moitos a Costa Verde, que me dicía Cándido, que aquí está comprando xente de Australia, de Nova Zelanda, xente de Europa, e chámanos a Costa Verde. Por qué? Porque somos a Costa Verde. Vives onde vives, somos verdes, non? Entonces, nada, despois deste rollo de presentación, é un pouco de como levo o turismo nas venas, desde xa vai de 20 anos, pois simplemente vamos a sentar un pouco sentir para creer e quedar. Somos unha asociación no rural de un colectivo establecemento do turismo rural con encanto da comarca do Calviño Ribeiro. Porque non é unha casa calquera, normalmente o que entra de socio, pois tamén temos un baremos, non entra de socio calquera, o sea, facemos unha xestión de ir ver a casa, de que o que vai colaborar sepa o que onde se mete, o sea, facemos unha xestión previa. Entón, eso, nace para crear a rede e impulsar o turismo sostible e defender o rural como un espazo vivo, activo e con futuro. Sentir para creer e quedar. Creemos que se pode construir un futuro se sentimos o rural como propio. Non hai creación sin sentimiento, nin obra de arte sin creación. Pero temos razóns para quedar.
o turismo rural hoxe en Galicia está de moda, xa hai moitos anos que está de moda, e aquí lle digan esta casa que desde o ano 90 está traballando, non? E foi unha das pioneras, e que agradecemos a Cándido e a casa de que nos albergue nesta sesión de asociados. En busca de silencio, natureza, tradicións e calma impulsa as eleccións de destino. Temos arte, gastronomía, cultura, temos arquitectura, temos música e viño, camiños para recorrer e lendas que contar. Se todo eso non vos estou dicindo nada novo, pero é o que estamos impulsando desde os nosos establecementos. En 2024, Galicia superou os 8 millóns de turistas consolidados, ondose como un dos destinos referentes en España. O 45% de españois maiores de idade fixeron turismo rural en 2023, non? E o turismo rural medrou un 3% en número de viaxeiros e un 14% en noites, nunha demanda internacional que aumentou a un 21,4%. Gasto medio 84 euros de persoas por día, dos cales 54 destinanse á restauración de produtos locais e experiencias. Destinos como Ribeira ou Carballiño gañan protagonismo gracias á súa autenticidade, natureza e oferta única. 92% prevé repetir escapadas rurales este ano. Cada casa é diferente, non estamos vendendo un turismo masivo, estamos vendendo un turismo natural, un turismo que independentemente de cada casa como quen ten as súas características e cada quen manexa ao seu estilo. Oportunidades. Galicia é o principal destino termal de España, con máis de 300 mananciais e unha oferta de benestar única. A Galicia interior convértese en unha alternativa real ao turismo de praia, verde, e raíces de calidade de vida. No noso pobo tamén hai unha zona termal que estamos aí pendentes de tirar a adiante en Clués, o que pasa que, bueno, é o que dixo Emma antes, a burocracia, demos con Confederación Hidrográfica, está todo parado por culpa de Confederación Hidrográfica porque di que son terrenos inundables. Entonces, pero bueno, seguiremos peleando con Patricia para que eso vaya para adiante porque é un ben común para a comarca. Desafíos, aínda que temos unha rede de transporte consolidada que percorra os concellos. Eso era unha cousa que, por exemplo, nós, agora co que nos atopamos é que, claro, o AVE chegou a Ourense, pero como poñemos o turista de Ourense en Boborás? É algo que é un tema que temos que darlle moitas voltas porque, claro, o turista a mellor non está disposto a pagar un coche de alquiler, entonces a ver se tuviéramos algún medio de facer algún tema de transporte para que a xente poida chegar ás nosas localidades, tanto dígase Leiro como dígase Boborás como Ribadavia. Ese é un pouco o engranaxe que ainda non demos con ele. Pero, bueno, daremos, penso eu. Todavía carecemos de cobertura en moitos povos. En algúns povos, por exemplo, en San Amaro non hai moita cobertura de internet. Entón, é unha cousa por a que temos que luchar. Eso, tanto nós como os que nos representades. Moitos veciños e veciñas non valoramos o que temos. Iso é verdade. Nas aldeas hai xente que sí valora, pero hai moita xente que ainda non somos conscientes do que estamos vendendo, que eu xa vos digo que estamos vendendo algo grande. Está vindo xente de Europa a comprar aquí, xente de Mallorca, eu coñezco moita xente de Mallorca que veu comprar aquí a súa segunda vivenda. Por qué? Polo verde, pola agua. Temos tres cousas que nos diferencian de moita xente: a terra, a agua e o aire. Algo como o que temos nós non o teñen en ningún lado, porque temos un aire puro, temos unha agua pura, engadamos o verde e o termalismo, o sexa que... E nós que ofrecemos? Pois a combinación perfecta, o turismo real, sostible, sin maquillaxe, creemos en alianzas entre negocios rurais, que é o noso caso, facernos un pouco sociables entre todos. Se a mí me sobra un cliente, por que non lle vou dar o veciño? Prefiero darlle o veciño pois que se vai a Coruña, prefiero que quede en Ourense. Promocionamos o territorio con campañas conxuntas, organizamos eventos como de hoxe, formacións, encontros e inspirados. O sea, moitas veces reunímonos para resolver problemas que temos cada un de nós, entre todos, a ver se o damos conseguido. E loitamos contra a despoblación dende a acción. Claro, con que loito rural? Coa despoblación. Temos moita despoblación. Entón, a mí non me importa que veñan de Mallorca, con que veñan con intención de vivir e ser unhas persoas comunicativas aceptables e se involucren no pobo, pois é importantísimo.
non cargala, pois eu que sei, de xente que ao mellor especula o rural. O rural é algo importantísimo para a nosa comarca. Eu penso que para todo o mundo. Como o facemos? A través da colaboración entre socios, co apoio das institucións locais e provinciais, mediante proxectos estruturados e planificados, apostamos por profesionais, con compromiso pola terra, profesionalidade, sostenibilidade, cooperación, orgullo rural. Eu estou orgulloso do meu rural. Queremos seguir medrando. Ata agora contamos con diversos acordos para os nosos socios e descontos para os hóspedes, factura electrónica, compra conxunta de peles, textil, fotografía de negocio, visibilidade nas redes e moito máis. Este ano vamos a traballar para dar máis vantaxa aos nosos socios, incrementando acordos de colaboración e perseguindo os máis de 140 negocios turísticos da nosa entorna para anuar forzas. Quer dizer, xuntos vamos ser máis fortes. Se alguén vende porco celta, pois nós podemos vender. Nós podemos vender ao termalismo que temos aí. Somos os que podemos potenciar o noso rural. Somos os pioneiros, somos os que podemos dicir, pois aquí, onde comer, onde te ir bañar. Somos os que temos a voz cantante. Dentro dos nosos negocios é importantísimo que nós estemos ben informados e que sepamos ben o que queremos vender. Precisamos fondos para a contratación dunha persoa no posto de xerencia que nos axude a levar a organización ao seguinte nivel. Que pasa? Que temos a asociación, pero interésanos que alguén nos la mova. Non é mover a miña casa, é mover a casa dos 20 e pico socios que somos. Eso é importantísimo. Entonces necesitamos un pouco ter alguén que nos mova o novo rural. Porque o novo rural somos todos. É que non só somos as casas, somos o que falamos, o termalismo, o porco celta, as bodegas, é que somos todos. Novo rural abarca 21 concellos no seu destino Ribeiro Carballiño. Aí tendes un pouco os establecementos que estamos asociados. Hai moitos máis. Oxalá se asocien a nós, porque seremos un grupo máis grande, faremos máis forza. Entón, aí tendes un pouco os concellos e as casas de aluguer que estamos participando, que están aí en todos os concellos da comarca Carballiño Ribeiro. Impacto económico, social e medioambiental no novo rural en 2024. Expansión de alianzas con produtos locais. Gracias aos colaboradores que colaboraron cos seus produtos, hoxe en día, bodegas, 100% cerca, Señorío de Beade, Secundino do Campo, Adega Carpazal, Manxares, Maside, Pura Vila, Cotarelo, etc. Todos estes o axudaron xa da outras edicións e hoxe. Entón, é un agradecemento que lle temos que dar todos porque foi chamar a súa porta e axudarnos. E axudarnos, eso, pois, darlle as gracias desde a miña parte, desde a parte de toda a asociación. Crecemento e ingresos optimizando de gastos. Novos socios, lotería, eso foi o que fixemos o ano pasado, non? Colaboración con Wonderbox, que son uns paquetes regalo, que se estás nese paquete regalo, que é a nivel nacional, vante ver a xente que compra un regalo, depois elixe onde ir, non? É como unha revista que tú elixes onde te queres alugar, elixes o destino. Entón, é ben que estemos tamén, porque visualízanos, cuanto máis nos visualicen, máis posibilidades temos de ter ese cliente. Despois, aporte económico tamén dos concellos de Boborás e San Amaro, que nos estuveron axudando este ano pasado. Invito aos outros alcaldes que tamén nos axuden, no que poidan, cando poidan, que conten con nós, que xa é a terceira edición, que somos unha asociación seria, e seguiremos sendo serios e intentaremos ser cada paso máis socios para ser máis fortes. Impacto en comunidades rurais. Cada vez coñecemos máis xente, ambientais, avances en sostenibilidade. Algúnas das actividades recentes nas que participamos, creación de experiencias asociadas Ecobarco, do embalse de Castelo de Miño, organización Polinorte, participación no curso da factura electrónica no Carballiño a través de Polo, que é Polo de Emprendemento, reunión organizada en Castelo grazas a Polo de Emprendemento e participación na futura Feira de Boborás. Esa vai ser en un pouco que se chama FEAS, que son do Ayuntamento de Boborás, faise unha feira anual, un pouco para recuperar tradicións,
que é o que estamos tratando de facer un pouco, recuperar tradicións, e habrá artesáns, habrá pulpo, habrá carne ao caldeiro, bueno, o típico dunha feira. Ao mellor non hai tanto como antes, que antes había ganado, ao mellor eso non hai, non o sei. Total de alexamentos analizados 20, a ocupación media anual 170 noites ocupadas por alexamento, tarifa mínima media por persona noite 35 euros. Conclusións de cara ao futuro. A ver, pois con estas cifras o sector turístico rural no Ribeiro, cunha estimación de 140 alexamentos que temos contabilizados unha ocupación media de 170 noites ao ano, 3 persoas por reserva e unha tarifa media de 35 euros por persoa a noite, poderá xerar aproximadamente 2,5 millóns de euros ao ano. Estamos falando un pouco entre todos, non? Sen contabilizar os datos económicos xerados na economía circular co resto de establecementos de servicio, restaurantes, comercio local, balnearios, etc. etc. Tarifas mínimas que oscilan entre os 22 euros e os 50 euros por persoa a noite, os alexamentos rurais manteñen unha ocupación superior a 5 meses ao ano. Predomina un modelo de negocio familiar e personalizado con unha boa relación calidad-precio. Bueno, é o que vos comentaba, somos negocios pequenos que, bueno, a miña muller máis eu estamos levando, e en outros casos, pois, persoas solas, pero normalmente levámoslo entre dous, e a veces o negocio dá para vivir e outra vez é unha economía que axuda a un posto de traballo, porque se non dá para vivir, pois tens que ter outro traballo. Entonces, pero bueno, no rural, se algún viveu no rural unha vez, sempre foi así. Sempre o oficio axudaba a ganadería ou a agricultura. Se vos criastes algún no rural, sabedes que sempre foi unha cousa máis da outra, non? Poder vivir no noso entorno sin ter que emigrar, porque ben sabedes que somos unha provincia de moita emigración. Conclusión, o turismo rural no Ribeiro amosa unha demanda estable e sostible, cun gasto medio por visitante aproximadamente de 35 euros por noite, o que reflite un perfil de turista que valora a autenticidade, a contorna natural e o trato próximo. Cara ao 26, pois a contratación dunha persoa que falamos antes para a xerencia das redes sociais, seguir coas compras conxuntas, como facemos eso de peles, sábanas, un montón de cousas que compramos xuntos, a lavandería. Non é o mismo que vai eu que vayamos 20, vamos facer mellor precio. Entón, todas esas colaboracións son interesantes para nós. Asistir a estes eventos como Fitur, en marzo a Biocultura da Coruña, en maio 26 en Bilbao. Entón, se imos coas nosas casas, imos coa nosa provincia, imos con todos nós, imos promover Ourense, e todos somos Ourense, e todos temos que tirar na mesma dirección, poder vivir onde queremos vivir, no rural. E, bueno, gracias pola colaboración a todos esta xente que xa dixen antes, só foi petar a súa porta e axudarnos pois coa colaboración. Gracias aquí tamén a esta xentiña que nos veu a poñer os micros, o sonido, veu nos dar voz, están empezando tamén coa seu audiovisual, é un placer de ter xente como eles, que eles son de Cataluña, levan 4 anos afincados en Ourense e están encantados. Como non van a estar encantados na nosa terra? Moitas gracias a todos. Pois grazas, boa tarde. Ben, a verdade é que despois de escoitar tanto a Ángel como Elena, Gabriel e Emma, eu pouco máis teño que dicir. Eu, en primeiro lugar, o que teño que facer, e me corresponde, ademais, como anfitrión neste caso, é agradecer á Asociación Novo Rural pois que contasen con Ribadavia en esta ocasión para celebrar este encontro. E despois de agradecer, darvos os parabéns. Darvos os parabéns por moitas razóns, pero a fundamental e a primeira delas é por ter
na vosa filosofía de asociación poñer en valor o noso territorio, poñer en valor a comarca e a provincia. Moitas veces gústame moito o lema que utilizades, o de sentir o territorio é fundamental, pero moitas veces cando sintes algo en soidade, pois ese sentimento non enche, non? Por eso é bo agruparse e asociarse para que ese sentimento, o ser compartido, sexa moito máis forte. Unha persona, cando ten unha idea, pode desenvolver un proxecto, pero cando se unen varias persoas con ideas e con proxectos, poden ter a capacidade de cambiar o destino dun territorio. E iso eu creo que se reflexa un pouco na filosofía e no ADN da vosa asociación. Evidentemente, dentro das institucións o que nos toca é sumar, empurrar e poñernos da vosa parte, porque ao final, para que as cousas cambien, ten que haber quen teña unha idea, quen a queira levar adiante, e detrás temos que estar as institucións pois facendo ese papel de apoio e de soporte para todas as necesidades que vos tedes. E como dicíades antes, ao final, isto é unha cuestión de todos, e isto nos implica a todos, e que nos vaya ben o territorio é bo para todos, é bo para a empresa privada, é bo para as institucións e, en definitiva, é bo para a cidadanía. Polo tanto, moitísimos parabéns pola iniciativa. Ademais, os que sodes socios xa o sabedes, estaba comentando Ángel na presentación, que eu estaba seguindo moi atentamente, a importancia de traballar asociados para cuestións como esas economías de escala, poder facer compras xuntos, poder, falaba desde a dificultade que había, por exemplo, no transporte, non? Pois eu creo que unha das tarefas pendentes que temos como destino tamén é ter a capacidade de que aparezcan iniciativas ou axentes que sexan capaces de vender o paquete completo de destino, dende chegada, transporte, experiencia, é dicir, poder pechar un axente, unha axencia que sexa capaz de pechar o círculo. Eso é algo no que hai que traballar, o mellor a través desa futura... Perdón. Correcto, sí. Pero digo que son cuestións nas que hai que manifestábano eles na súa presentación, non? Entonces, todas estas cousas ao final veñen a sumar e a aportar, e iso é o que precisamos nos territorios. En definitiva, e xa con isto remato porque creo que está todo máis que claro, é importantísimo apoiarse mutuamente entre as iniciativas empresariais. Non sodes competencias, sino que sodes complementarios. Tedes que ter claro que traballar xuntos, como dicía antes, implica ter un maior éxito, e unha vez que teñamos todo eso claro e que consigamos pois poñer en marcha todos esos retos ou intentar alcanzar todos esos retos que vos marcades e que vos marcastes nesta presentación, estou seguro de que a asociación seguirá medrando, e iso implicará que o noso territorio seguirá medrando tamén como destino. Por lo tanto, moitísimas grazas, que poidamos celebrar durante moitos anos máis e cada vez mellor e con máis forza a potencia da Asociación Novo Rural, e que ao mesmo tempo, cando dentro duns anos botemos a vista atrás, pois podamos tomar conciencia do importante que foi a aparición desta asociación e do importante que foi empezar a traballar unidos para desenvolver turísticamente o noso territorio. Moitas grazas. Bueno, pois vou vos pasar a presidenta que fale para que se despida. No, nada, la parte que más nos gusta a todos que es comer y hablar entre todos, así que para abajo, nada, a disfrutar.